curso e para nós o festival de despedida do cole. Así que, esta vez, e sen que sirva de precedente, imos facer unha dedicatoria especial. Mamás e papás, este festival é para vós, pero hoxe imos dedicarlle moi especialmente àqueles que nos axudan a percorrer o camiño ao longo destes 9 anos. Profes, María José, Eva, Herminia, Monse, Vanessa, Jessy, Rosana, Cris, Estrela, Maite, Carlos, Ana, Fran, Pilar, Merce e José Manuel, e moitos outros. Hoxe isto vai por vós e para vós. Mira, alguén deixou aquí un libro. Non é un libro, é un diario. Querido diario, parece que foi onte cando cruzamos por primeira vez as portas do cole Amaro de Fojo. E hoxe, 9 anos despois, chega o día da despedida. Cantos recordos, cantas lembranzas, cantos sentimentos. Cantos momentos importantes da nosa curta vida tiveron lugar aquí. Momentos de nervios, de preocupación, de risas, de bágoas, de amizade, de ledicia, de compañeirismo. Aínda recordo o primeiro día, os nosos mandilonciños de cores, cando as nosas nais ou os nosos pais nos levaron da man ao cole de infantil. Cantos berros, cantos choros. A mamá marchaba e deixábanos unhas persoas que non coñecíamos de nada. Parecía que quedábamos presos nun cárcere. Blancos
Ao principio foi moi duro, pero unha vez superados eses primeiros días de desconfianza e medo, que ben o pasábamos, todo o día xogando polos diferentes rincóns da clase. Fixemos moreas de fichas, aprendemos a cruzar sen sair do borde do debuxo, a recortar, a picar e, nos recreos, a todo correr cos tractores e as bicicletas polo parque do cole. Que paciencia tiveron as nosas profes María Xosé, Eva e Herminia. Cantas veces nos limparon os mocos, cantas veces nos axudaron a colgar os abrigos e a abrochar os botóns dos mandilóns. De súpeto, fixémonos grandes. Xa tiñamos 5 anos e tocaba deixar o cole de infantil e marchar para o de primaria. Agora que xa estábamos afeitos ao noso cole, outro cambio? Outro cambio, sí, pero a peor. No novo cole todo eran normas que cumplir, reglas que atacar, ir en orden a todas partes, filas para entrar e para sair. Aquelo sí que era unha cárcere de verdade.
Afortunadamente, a nosa primeira impresión era equivocada e pronto empezamos a descubrir que o novo cole tampouco estaba tan mal. Había que traballar un pouquiño máis, pero tamén atopamos unha morea de cousas novas. Xa sabíamos ler e escribir, aprendemos a sumar e a restar, e pouco a pouco fomos facéndonos personiñas, e coñecemos valores como a solidaridade, a participación, o traballo en equipo, a empatía. As nosas profes de primeiro e segundo foron Monse, Vanessa, Jessie, Rosana e Cris. Que recordos máis bonitos. Por exemplo, cando nos disfrazamos das casiñas de ave. Canta traballeira levaron as profes Cris e Rosana, e tamén os nosos pais e nais, que se fartaron de recortar e pegar cartóns e máis cartóns para facer as casiñas. Pero o resultado pagou a pena. Que guapos íamos todos! E cando fixemos a actuación de segundo, co cohete espacial baixando do ceo, como era? Como se chamaba? Ah, sí, Buscando a música perfecta, co profesor Einstein. A profe Cris é mundial. Sempre facía unhas actuacións superchulas. Acórdame unha que fixo con outro curso que se titulaba As cores do Nadal. Actuaban nenas e nenos vestidos de todas as cores. É curioso, porque, aínda que pareza extraño, a nosa cor preferida é o gris. Well, this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. It's overhead lifters and four-wheel cars, oh yeah. Keep talking. You're in church and cut up and chrome and rods, oh yeah. I'll get the money. You're the boss beat on the floor, never waiting at the door. You know that ain't shit. It's like sliding, you're burning up the quarter of a mile. Go, you slide and you go so
Os anos e os cursos pasaron voando. De súpeto, xa estábamos en terceiro. Acabouse o escribir nos libros. A partir de agora, aprender a escribir nas libretas. Libretas para lengua, libretas para lingua, para matemáticas, para sociais, para naturais, libretas para todo. E non te perdas, cada unha tiña que ser distinta. Pautadas de rayas, de cadros, grandes, pequenas. Só lles faltou pedírmelas de lunares. Que descontrol. Os pupitres tan pequeniños, ali non collía nada. Non sei como, pero os libros sempre acababan no chan. Menos mal que os nosos profes, Maite, Estrela, Carlos, Ana e Pilar, nos foron instruindo na noble arte de aprender a colocar o material entre os pupitres e as mochilas. Aínda que isto último, eu creo que hai algún que non aprendeu moi ben, porque estamos en sexto e seguen traendo e levando as mochilas ateigadas de libros. Tivemos actividades chulísimas. O taller de cociña coa profe Estrela, por exemplo, estivo genial. Que ricas estaban aquelas galletiñas. E o taller para facer os disfraces de tartarugas. O profe Carlos todo o día cos rollos de tela para arriba e para baixo. O resultado, como non podía ser de outro xeito, foi espectacular. Ademais, ao rematar cuarto, no festival de fin de curso, fixemos unha actuación memorable. A do equipo olímpico de natación sincronizada. Parece que estou vendo a Mariña mirando o reloxo a ver se facía digestión, ao Brian disfrazado de Superman e ao Samuel pasar correndo coas aletas as gafas de bucear. Por desgraza, ninguén estaba preparado para vivir o que aconteceu cando chegamos aquí. O curso comezou como calquera outro. Aos de quinto A dáballes a profe Merce e aos de quinto B, Xosé Manuel e Fran. E tamén veo a tía de Dani, a profe Cris, a facer as prácticas. Era super enrollada, non parecía unha profe. O curso transcurría con normalidade, ata que, alá polo mes de marzo, sin previo aviso, desatouse a crise do coronavirus. Que catástrofe! Millóns de contagios en todo o mundo, milleiros de falecidos no noso país. O goberno decidiu o peche de todos os establecementos e negocios, a suspensión de todas as actividades, incluído o colexio. Dun día para outro, atopámonos todos pechados nas nosas casas, sen poder sair e sen saber moi ben que facer. Foron meses moi duros, nos que todos, profes e alumnos, tivemos que poñernos as pilas para sacar o curso adiante, estudando e traballando desde casa. Que tristura! Así rematou o curso de quinto, sen hinchables, sen excursión de fin de curso, sen festa da espuma. E o peor foron os de sexto. Marcharon do cole sen poder despedirse uns dos outros, sen ceremonia de graduación, sen festival. Pasou o verán e dixéronos que en setembro poderíamos volver ao cole, pero con moitos cambios. Uso obligatorio da mascarilla, lavado de mans según íamos chegando, e toma obligatoria da temperatura. Afortunadamente, os nenos e nenas fixemos un moi bo traballo e fomos un exemplo de responsabilidade e de cumprimento das normas para moitos maiores. Pero por si isto todo non abondara, na volta ao cole agardábanos outra sorpresa desagradable. Por culpa do maldito coronavirus, por orde da Consellería, tivemos que facer 3 grupos de sexto, A, B e C. Que días máis malos! Nos pasámoslo mal, pero aínda o pasaron peor os nosos profes, Pilar, Merce, Xosé Manuel e Fran.
E as nosas nais casi lles dá un telele.
sabes que ao longo de todos estes anos no cole pasaron moitas cousas, a maior parte boas e algunhas un pouquiño menos boas. Pero hai cousas que desexaría non ter que contarche nunca, cousas que non deberían suceder, como o que lle pasou ao noso amigo Héctor. Alá, polo mes de outubro, empezou a sentirse mal. Viña ao cole e non tiña ganas de xogar, nin de facer educación física. Un día, a él e aos seus pais deronlles a terrible nova de que tiña leucemia. Tivo que deixar o colexio para poder curarse e, desde entón, leva meses en Santiago, pelexando como un campeón, como fixo sempre, caladiño, cun sorriso nos beizos e eses ollos de pillabán. Algúns dos seus compañeiros falan con el por videoconferencia e xogan ao Fortnite, pero está claro que non é o mismo que telo aquí en persona. Querido Héctor, estou segura de que o curso que ven volverás estar estudando con nós. Estamos agardándote. Enviámosche un abrazo enorme para que te cures pronto. Non esquezas nunca que podes contar con todos nós. Millones de personas, formas de pensar y a pesar que todos somos diferentes, lo genial es que hay cosas que nos unen cuando hay voluntad, es que hay sueños que nos llevan al mismo lugar. Por eso tú cuenta conmigo, cuando bailas sola en el desierto, en el frío, donde bailas voy, porque yo soy de esos amigos que aunque no siempre besan, yo siempre estoy. Por eso tú cuenta conmigo, me busqué el mar.
Cando te volva a abrir para contarche as miñas cousas, xa non estarei neste cole. O curso que ven seguirei os meus estudos no instituto, ou nos Mercedarios, ou quen sabe onde. Xa non me recibirá o Álvaro polas mañás, nin me asubiará para que vaya cara á fila. Tampouco verei o sorriso perenne de Marta, a administrativa, que sempre está disposta a axudarnos cando o necesitamos. Tampouco verei a Bene, e non me dirá que teña cuidado, que o chan está mollado e podo esbarar. Poida que os nosos profesores e os nosos pais non o saiban, pero estes 9 anos no cole deixaron pegada en nós. Todas e cada unha das vivencias, todas as dificultades, todos os atrancos que tivemos que superar, axudáronnos a forxar o noso carácter e lembraránnos no futuro que, cando as cousas se complican, hai que sacar forza de onde non hai para tirar cara adiante. Sí, é posible que ao iniciar este curso fósemos 3 sextos diferentes, pero hoxe, ao rematar o curso, somos, iso seguro, un só curso. O curso sexto do Amaro Refogo. Por iso, querido diario, vouche contar un segredo. Por moitos anos que pasen, o Amaro sempre será o meu cole, porque aquí pasei uns anos maravillosos. Aquí fixen amigos e amigas para toda a vida, e aquí deixo para sempre un anaquiño do meu corazón. Colexio Amaro Refogo, moitas grazas e ata sempre. Moitos anos estudando no Amaro e chegou a hora do adeus. Moitas vivencias xunto aos meus compañeiros, axudadesme a ser mellor. Que si somos sexto A, non, non, porque somos sexto B, non, non, somos os de sexto C, non, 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 non. Non te creas mellor que os demais, pois todos somos iguais, aunque sexamos distintos.
a big disgrace, waving your banner